Eu que ainda estou pensando, moitos ouvintes que nos chamaban, incluso que nos mandaban correos electrónicos tanto pola aparición en protagonistas como despois pola reproducción que fixeron desas declaracións os compañeiros de anosacosta.com. Falamos pois dun tema que volta a poñer na palestra o mercado municipal e o pexón. Antes, quero saudar o noso protagonista, Alberto Sueiro, moi bons días. Hola, bons días. Pois, coa curiosidade por saber a súa, ou a túa, vouche tutear, por supuesto, a túa opinión, ti, pois, aquí neste programa, fai uns días, falabas dese plan xeral, a necesidade de que non se perdera o tempo, que se traballara. Po outro día, o señor Viña, aquí na mesma sintonía, dicía que tranquilos, que isto iba sobre rodas, e que para o Brán xa teríamos un avance importante deste plan. Pero, despois chegou o señor Andrade, sacou as pistolas e dixo que nesta legislatura nin plan nin mercado. Vostede que opina ao respecto? Home, o señor Andrade o mellor fala con conocimiento de causa destes temas, porque eran dúas das principales promesas e dos principales traballos ao que se dedicou o goberno do que os dous formaban parte, e foron dous temas que quedaron absolutamente parados e dos que non se supo nada, non? O mercado, xa sabemos, bueno, a catástrofe e o auténtico esperpento que foi, non? E afortunadamente, e gracias ao Partido Popular, aquel goberno non sacou adiante un proxecto que era absolutamente perxudicial para Carballo, e que polo capricho do señor Andrade pois tiña que salir, non? E digo isto con conocimiento de causa e con absoluta firmeza, porque nin Evencio nin Viña iban a parar nada, como se demostrou no tema do túnel, non? Pois o señor Andrade corrixiu facer un túnel absolutamente innecesario, que agora está aí, e que non se sabe que imos facer con el, e eles deixaron facer, e o mismo iban a pasar co mercado. Polo tanto, que aquel desastre non acontecera, eu atribuyo claramente a responsabilidade do Partido Popular, que foi capaz de frenalo, non? E no tema do plan xeral, pois eu tamén o dicía outro día, o 31 de marzo, o sea, fai poucos días, acababa o plazo para que se tuvera aprobado definitivamente o plan xeral, pero o 31 de marzo de fai un ano. Nunha programación e nunha planificación que nos deran os redactores e o propio goberno a mediados do ano 2005, pois decíase que antes do 31 de marzo tiña que estar aprobado definitivamente a revisión do plan, non? O sea, fai un ano xa tiña que estar absolutamente rematado, e atopámonos que aínda hoxe dignos que para dentro de 3 meses teremos un avance, pero por suposto aínda non pasou nin a aprobación inicial, nin a exposición pública, nin a fase de alegaciones, nin etcétera, hasta chegar a súa aprobación definitiva, que, como digo, tiña que estar feito fai un ano. Por lo tanto, cando o señor Andrade di que unha cousa e outra, pois a mellor é porque efectivamente ele coñece máis de cerca os seus ex-compañeiros de goberno e actuales gobernantes de Carballo, e non lle ofrecen a confianza suficiente para pensar que eso vai a ser así. Eu, desde logo, o do mercado vexo absolutamente en pañales, e digo isto porque o principal problema que había de resolver é que o goberno tuvera unha idea clara do que ten que facer ou do que quere facer, pois non existe. Por lo tanto, cando un está facendo cousas sin saber realmente o que quere, pois ten moitas posibilidades de ou non facelo ou facelo mal. E no tema do plan xeral, pois eu creo que, bueno, estamos dando todas as facilidades, estamos dando todos os plazos, nós garantizamos desde logo a nosa vocación de que sea un consenso absoluto e por unanimidade e que salga canto antes. Pero, bueno, a verdade é que van pasando os meses, xa levamos casi un ano ou acercámonos a un ano deste goberno, e a situación sigue exactamente igual que o ano pasado, sin ter presentado un papel, sin ter feito ningún adianto e sin ter feito ningún avance. Por lo tanto, os plazos van transcurrindo, a espada de Damocles que ten este plan, que é a sentencia do Tribunal Supremo, cada día acércase máis. E, bueno, hai que confiar en que o equipo de goberno se xa quen de facer algo, pero desde logo as mostras e o que está acontecendo non invita moito ao optimismo, non? Alberto, que che parece que o Concello pois invirta 20.000 euros nun diagnóstico ou algo parecido do deporte da xestión deportiva en Carballo? Bueno, eso é realmente escandaloso, non? É escandaloso, o sea, desde que Evencio chegou a Concejalía de Deportes, porque o anterior concelleiro foi el, e este, pois, inda que hai un concello de deportes, vemos que desgraciadamente para el non pincha nin corta nada, porque
todo sigue estando na man de Vencio. Desde que ele chegou ao Deporte de Carballo, pois isto é unha catástrofe absoluta, non? O sea, o Deporte en Carballo, que durante moitos anos pois foi unha referencia, agora mesmo pois está francamente mal. Vimos o desastre que foi o cambio das instalaciones do campo das Eiroas, tarde, mal e arrastro. Vemos o desastre que significa que a maioría que está pasando a maioría das asociacións deportivas, e todo radica en que, outra vez máis, o goberno non ten ni idea do que quere facer co deporte. Empezaron, cando empezou o mandato anterior, dicindo que iban a dar unha oportunidade ao Patronato Deportivo Municipal para impulsalo e para reforzalo e para que realmente asumira as súas competencias e que fora un instrumento de política deportiva. Bueno, eso durou 2 anos. Despois faláronos de unha fundación para o deporte carballés. Agora xa están falando de a ver que modelo de gestión queremos ter, e se vai a ser, incluso xa empezaron a apuntar a posibilidade dunha empresa mixta que gestione instalaciones. Quero decir con todo isto que non teñen ni idea do que queren facer, non teñen ningún proxecto, ninguna idea clara de onde temos que ir é por aí. Un así equivócase sempre. Se non sabe o que quere facer. E agora, que estamos dicindo? Que vai vir unha empresa de fora a decir ao goberno de Carballo como ten que gestionar a política deportiva? Home, eu, sinceramente, entendo que ese tipo de estudios entendería os mellor se me digan, aquí vamos a facer un plan estratégico de desenvolvemento do polígono industrial. Oiga, aquí vamos a facer, como nós propoñamos, un plan estratégico para un informe e un plan estratégico do desenvolvemento do transporte público municipal en Carballo. Ese tipo de cousas que sí se escapan ás posibilidades e a capacidade de un goberno, porque son extraordinariamente técnicas e complexas. Pero que unha empresa veña a dicirlle ao goberno como ten que planificar o deporte en Carballo, pois sinceramente, para que está entonces, para que temos a 8 concellales traballando, para que temos a un goberno cobrando unha cifra astronómica, se ao final despois temos que encargarlle o traballo a expertos independentes, pois a verdade, sencillamente tirar os cartos. O Concello de Carballo, ou mellor dito, o goberno local, neste caso tamén, os socialistas, que son os que teñen neste caso a competencia máis directa, presumen de boa xestión económica. Bueno, pois a verdade é que ese é un tema realmente delicado e complicado, non? A boa xestión económica que é facer campos de fútbol nos concellos veciños. A boa xestión económica que é que se agoten as partidas no mes de xulio. A boa situación económica foi xeral do concello, e a verdade é que iso repercutiu tamén nas contas municipais, na medida en que hubo un incremento extraordinario de ingresos por vía tributaria, pois das licencias de obra, de reformas, etcétera, deste boom da construción que afectou a toda España e a toda Galicia. E iso sí que supuxo unha inxección de cartos para o concello que está permitindo, pero que se fale de boa xestión cando os presupostos apróbanse, hai que modificalos aos 2 meses, cando xa digo, hai partidas que rematan os seus recursos a mediados de xulio. Descubrirase pronto como nos mentiron no último pleno cando eu preguntei expresamente se os concelleros sabían de algún traballo feito no ano pasado que se pagara este ano. Dixeron que non había. Bueno, pois nós vamos a demostrar que sí que había. Bueno, a boa xestión efectivamente non aparece por ningún lado, e o único que está pasando é que efectivamente Carballo medra polo seu dinamismo, pola súa ubicación, medra desde fai moitos anos, e iso sí que se está traducindo un tanto diferente, pero créame que para nós en estos días estou reflexionando sobre o Partido Popular, sobre o seu futuro, señor Subeiro. Ten futuro por ser todo PP en Carballo? Vostede atopase con gañas para continuar? Desde logo, o Partido Popular ten un futuro, e son, en cualquier caso, serían cousas distintas, non? Quer dizer, o Partido Popular está máis que asegurado porque acabamos de pasar por unhas elecciones donde, pues volvemos a revalidar uns, eu creo que, bons resultados. Deberíamos de ganar, pero, perdemos as eleccións por perto de 300 votos e volvemos a ter un apoio cercano ao 40% da población. Por lo tanto, o futuro do Partido Popular está máis que asegurado en Carballo, porque ten un respaldo e ten unha implicación realmente importante e que se ven repetindo fai moitos anos. O meu futuro agora mesmo está no Partido Popular e está no proxecto do Partido Popular para este mandato e para o seguinte. Eso estáse por descontado. Pero en calquer caso, xa digo, para nada hai que ligar o futuro dos partidos, das organizacións ás persoas. As persoas estamos hoxe, mañán non, como di a canción, los hombres pasan, las obras quedan, los hombres se van, ¿no? Entonces,
Eu non teño unha dúda que o Partido Popular vai a seguir en Carballo e que o seu proxecto ten moito futuro, e espero que incluso un futuro de éxitos.